As floristerías viron mellorado o negocio durante esta festividade. O ano pasado nestas datas había peches perimetrais, polo que moitas familias non puideron acudir aos cementerios. que A gente o ano pasado non pude ir ao cementerio cando houve cierre perimetral el viernes. Entón, o que sí vemos é que este ano a gente se está adelantando. É es decir, está comprando as plantas antes de Crisantemo e flores e centros. Eh? Está máis preocupada este ano por llevarle flores a sus difuntos. Como el ano pasado non pudieron, pois... Pues... As tendencias decorativas non cambiaron moito, sendo o crisantemo e a rosa dous dos grandes protagonistas en todos os encargos. Habitualmente se mantiene para a gente maior, se suele llevar el rojo e el blanco. Este año la gente está tirando más a comprar las rosas rojas o rosas en centros, pero más ou menos es la mesma tendencia. Sí, se ve más gente joven comprando flores para el cementerio, que años atrás no se veía, y en principio más o menos igual. ¿eh? A media de gasto ronda os 20 euros. De centros van entre 20 e 25 centros. Ben, perdón, 20 e 25 euros. El centro, la media, más ou menos. O máis habitual é comprar os centros feitos, xa que elaboralos dá máis traballo e sae prácticamente o mesmo prezo.